Non son as pedras nin o teito que resiste. A casa era o tempo que pasamos xuntos. Hoxe un libro que se pecha, un verso triste na memoria. Ali quedan os ecos das cantigas que compartimos, as conversas cos parentes e amigos. Era un tempo de luz e de soños, onde a biblioteca era un barco sen amarre e a música corría pola nosa pel, como o río que busca o abrazo do mar. As paredes están agora núas de cadros e de historias. Na biblioteca había recendo a tempo detido a tinta antiga, un bosque de lombos de cores que o pai guardaba, onde as tardes de inverno eran menos frías a carón da lareira. Ali estaba Rosalía coas súas follas novas, Castelao sempre en Galiza, Ramón Cabanillas na noite estrelecida, Ángel Fole cos contos de lobos, Ernesto Guerra da Cal coa lúa de Lenmar, Eduardo Moreiras no Lor en primavera, María Mariño Carao coa palabra no tempo, Manuel María cos sonetos ao Val de Quiroga, Novoneira nos eidos e nas elexías do Caurel. E nas paredes os seus gravados e os ecos da letanía de Galicia. Xoán Rolo nas voces da terra de Celia Díaz. A nosa casa, a casa que nunca se perde, está feita de verbas que ningún vento pode levar.